Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos un jueves más a este Galicia Opina, el debate con los diputados de la Cámara Autonómica. Les presento a los diputados que están conmigo esta noche en esta mesa. En representación del Partido Popular de Galicia contamos con la presencia del diputado Alberto Sueiro. Señor Sueiro, buenas noches. Bienvenido. Hola, una vez más. Muchas gracias. A su lado, la diputada del Bloque Nacionalista Galego, Tereixa Paz. Boas noites, benvida. Hola, moitas gracias, boas noites. Y en el otro extremo de la mesa, a mi derecha, el representante del Partido Socialista de Galicia, el diputado Luis Toxo. Buenas noches y bienvenido. Buenas noches, muchas gracias. Y como siempre nos acompaña también nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá transmitiendo las preguntas que nos llegan de nuestros telespectadores. Buenas noches, Marcos. Hola, buenas noches a todos. Como cada semana hemos seleccionado dos preguntas de nuestros espectadores, una sobre el precio de la gasolina y otra sobre el derecho a huelga de los políticos. Lo iremos viendo. Así es, lo iremos viendo en unos minutos, Marcos. Como toda periferia, Galicia ya está acostumbrada a que las cosas lleguen con un poco de retraso. Sin embargo, según los últimos datos de los analistas económicos, nuestra comunidad será una de las que antes comience a despertar de la crisis. El informe Hispalink, realizado por investigadores de 16 universidades españolas, indica que Galicia tendrá un crecimiento negativo de un 0,6% frente a un 1,6% que alcanzará Castilla-La Mancha. La única comunidad que mejora el comportamiento de Galicia es Madrid, con una caída de solo un 0,3%. Para 2013 la previsión mejora y alcanzaremos índices positivos con un crecimiento de un 0,4%. Estamos aún lejos de los índices necesarios para crear empleo, pero parece que la luz brilla al final del túnel. Y el gobierno catalán volvió a abrir el debate del copago en la receta farmacéutica. Anuncian que a partir del verano los catalanes deberán pagar €1 por cada receta emitida. En Galicia el Gobierno ha descartado la aplicación de esta tasa, pero sí reconoce que es necesario abrir el debate sobre las aportaciones de los usuarios al gasto farmacéutico. La conselleira de Sanidad considera que el modelo actual no es equitativo, aunque reconoce que cualquier medida destinada a su modificación debería ser asumida por todas las comunidades autónomas y, por tanto, analizada en el Consejo Interterritorial del Sistema Nacional de Salud. El escenario económico español sigue siendo muy negativo, pero la previsión para este año y sobre todo para el 2013 difiere mucho de una comunidad a otra. Galicia está entre las 3 comunidades mejor situadas para salir de la crisis. En medio de una crisis que parece no tener final, se agradece especialmente cualquier indicio de recuperación económica, cualquier atisbo, por pequeño que sea, de una luz al final del túnel. Por eso es tan importante la pequeña promesa de recuperación que recibimos esta semana. Nos llega desde el Instituto Hispalink, vinculado a las universidades españolas, que fija una recesión de 1 punto para 2012, pero prevé un crecimiento del 0,4% para 2013. Unas previsiones bastante optimistas que mejoran aún más en el caso de Galicia. Y es que la comunidad gallega se encuentra entre las mejores situadas en el estudio de las universidades. Según sus datos, Galicia decrecerá en 2012 en un 0,6%, 4 décimas menos que la media, y crecerá durante 2013 en un 0,4%, 2 décimas por encima del conjunto estatal. La recuperación gallega es todavía más reseñable si la comparamos con otras comunidades como Andalucía o Asturias, que no crecerían en absoluto durante 2013, o con Castilla y La Mancha, que seguiría en recesión durante el año que viene. Son datos sin duda positivos que los populares gallegos acogen con optimismo. De hecho, según su portavoz parlamentario, es posible que Galicia vuelva a la senda del crecimiento en el último trimestre de este mismo año. Cara a finais deste ano, a economía española e a galega tamén, como digo, de Hispalink, mesmo por riba da media, a economía galega pois podería novamente recuperar a senda de crecemento. Dentro do malo, pois nos dan a tranquilidade de pensar que efectivamente estamos a facer o correcto. De todas formas, Puig recuerda que la economía es una ciencia inexacta y que sus previsiones tienen un margen de error semejante al de las previsiones meteorológicas.
Pero volviendo al informe de Hispalink, nos encontramos con otro dato curioso cuando analizamos el crecimiento previsto por sectores. Y es que para 2012, tanto en España como en Galicia, se prevé una recesión generalizada en todos los sectores, pero en Galicia hay uno que resiste: la agricultura crecerá este año, según las universidades, en un 0,7%, un dato que contrasta fuertemente con la recesión de 2/10 del conjunto estatal. Bueno, esta misma mañana hemos tenido la afirmación del presidente del Banco Central Europeo, que dice que lo peor de la crisis ya ha pasado en la zona euro. Probablemente España esté en la cola de atrás y esa buena noticia nos llegue con un poquito de retraso, igual que nos llegan las malas y las buenas noticias a Galicia. Si les parece, recuperamos esos gráficos para tenerlos presentes. El crecimiento económico para 2013, ese es el que indican por comunidades. Castilla-La Mancha un -1, seguiría en recesión en el 2013, Andalucía un 0, estancado, Asturias también un 0 y Galicia crecería un 0,4. Esa es la primera valoración. Señor Sueiro, veíamos a su portavoz que estaba entusiasmado con los datos. ¿Cree que realmente hai que ser tan optimistas? Bueno, eu non veía tan entusiasmado nin o sentín tan optimista. O que si é certo é que de alguma maneira, e con toda a prudencia que hai que tomar estes datos sempre, porque como xa el tamén ten dito, os economistas somos expertos en predecir o pasado, pero dentro desa prudencia con que hai que tomar estes informes, que tamén hai outros que contradín e din que a situación pode ser distinta, o que si é certo, e parece que sigue evidencia en estes datos, é que a economía galega mantén esa senda de diferencial con respecto ao funcionamento da economía española no seu conxunto, que nos permite, seguramente, e eso sí que creo que é influencia directa do feito a toda agora nestes últimos 3 anos, pois a política de axuste do gasto, a política de contención e de consolidación fiscal está permitindo de alguma maneira manter a economía galega nunha situación que permitirá, se as cousas resultan como parece, que podamos salir da crise antes que outro, que entre o grave deterioro da situación internacional que se ten producido nos últimos 6 meses, que é evidente, e a falta de estímulo que se observa no conxunto da economía española, e o retraso en adaptarse máis rapidamente a esta nova situación que están sufrindo ou que sufrían outras comunidades, eu creo que vai a pospoñer esa chegada aos números positivos en términos de crecemento económico hasta, polo menos, eso, 2013 ou 2014. En Galicia esa senda xa levamos andada, xa levamos feito, digamos, o axuste, e, polo tanto, estaríamos en disposición de empezar a medrar, si como, ademais, parece que hai algún signo que ven do mercado da automoción e do textil, que son, bueno, pois, sectores básicos, estratégicos en Galicia, que apuntan a que efectivamente exista unha certa recuperación dos mercados. Son las exportaciones tamén, parece, las que están tirando, ¿no? Eso é básico, e parece que en esos dos sectores en concreto o ano 2013 sí aparece xa como claramente máis positivo, e, por lo tanto, hai que esperar que esa influencia afecta a Galicia positivamente. Si les parece, vemos el siguiente gráfico, que era la comparativa con el resto, con España, con la media española. Está ahí el crecimiento económico de Galicia y de España. Galicia estaría en el 2012 con un crecimiento negativo de un 0,6, España en un 1, y para el 2003 el crecimiento gallego superaría en 0,2 la media española. Señora Paz, ¿usted es más escéptica? A ver, a min gustaríame que todos a final de ano pudésemos dicir que se cumpliron os vaticinios de Hispalink, tanto a final deste ano como a final do 2013, porque tamén se fan previsións para o 2013 e tamén que se cumpliron as previsións do presidente do Banco Central Europeo de que o peor da crise xa pasou, pero primeiro, isto xa o escoitamos nalgúnha ocasión, o de que o peor da crise xa pasara, e despois eu hai unha cuestión na que así discrepo
en que a capacidade de previsión dos economistas é a mesma que a dos meteorólogos. Eu creo que cos modelos que se utilizan actualmente e vendo que casi os meteorólogos son capaces de decirnos a que hora empeza e a que hora para de chover nun punto concreto do territorio, creo que hoxe en día está moi por encima a súa capacidade de predición a respecto dos economistas. Dito con todo o respeto que seguramente non é culpa dos economistas, sino da economía, non? Porque, vamos a ver, hai 6 meses a Xunta de Galiza fixo uns orzamentos, supoño que baseados en estudos, en proxeccións como as que fai o grupo Hispalink, na que nos daba que íamos ter un crecemento no 2012 do 1,1%, e ora resulta que vamos ter un decrecemento do 0,6%. E despois eu tamén non sei en que se basean para establecer ese diferencial co conxunto do Estado, que o gallá sea así, cando agora mesmo os datos nos distintos sectores económicos de Galiza son precisamente ao revés. Agora mesmo non só estamos cada vez máis longe de converxer, sino que o diferencial que en algún momento puido ter Galiza positivo a respecto do Estado está desaparecendo. Por exemplo, o índice de produción industrial cae en Galiza 4 veces máis que no resto do Estado. O paro incrementouse diferencialmente máis a respecto do que se incrementou no Estado, e a respecto do noso sector industrial que máis pode tirar pola economía, efectivamente, inda que pode haber indicios positivos no téxtil e na automoción, hai dous factores que eu creo que debemos ter en conta. No téxtil, os datos que se teñen conocido estes días, o crecemento débese fundamentalmente á demanda externa. A demanda interna non fai ser moi optimista, e sobre todo se seguimos cunha política de detracción. Eso necesariamente non é malo que haya demanda externa, es decir, estamos vendiendo, ¿no? Sí, pero digo que si seguimos cunha política de detracción de recursos el consumo interno se contrae, ¿no? Claro, vai se contraer. E despois no tema dos vehículos tamén se está observando que o que se incrementa fundamentalmente son os de gama alta, e sin embargo os de gama media pois non se acaba de ver un despunte no consumo, o cal tamén é normal, porque quen está perdendo capacidade adquisitiva son as clases, digamos, populares, ¿no? Veamos si les parece el último gráfico que hace referencia a esos sectores productivos de los que hablaba la señora Paz, perdón. Crecimiento de Galicia por sectores en el 2012, efectivamente la construcción es el sector más afectado con un menos 2,2%, la industria un 0,5%, los servicios un 0,4% y curiosamente la agricultura es el único sector en el 2012 que crece, ¿no? Señor Toxo, ¿usted tiene alguna explicación para este dato llamativo? Eu, a verdade, que teño moi poucas explicacións para estes asuntos de carácter económico. En primeiro lugar, porque sei moi pouco, e en segundo lugar, porque os que tiñen que ter opinión trabucanse casi sempre. Creo que isto do informe é unha opinión técnica, unha predicción, que é, pois, polo que se ve, un xeito de equivocarse e cobrar por elo. En todo caso, tamén desexo. Bueno, son 16 universidades, sí, yo non sei se se equivocarán las 16. Sí, bueno, é posible, estas cousas pásalle a veces como a outras, que non é un problema de peso, é un problema de cualificación. A universidade ten a máxima cualificación en España, ten un nivel incluso de confianza que é o terceiro en España, entre todas as institucións. Non estou, polo tanto, dicindo que non teñan razón, poño simplemente a miña opinión en riba da mesa e penso que pode haber algunha dúbida, como vou explicar agora mesmo. Porque non o digo simplemente por decir, se afirmo algo, debo tratar de demostralo. Pois ben, eu creo que don Pedro Puig, bo amigo e persona culta e preparada, non estaba evidentemente exultante de gozo, porque el sabe que un 0,4% tampouco dá pa moito, nin siquiera para xenerar emprego, que é un dos problemas máis serios que temos, en primeiro lugar. E en segundo lugar, os técnicos, os científicos, os economistas, baséanse en moitos parámetros, pero fundamentalmente manexan un, que é o PIB, o Bruto Interior Bruto. E eles falan casi sempre para facer un diagnóstico de como se vai medindo a riqueza do país, como vai medrando, como van estas cousas, primeiro no consumo, despois falan a continuación de os investimentos, na compra de bens e servizos e nas exportacións. Ben, consumo, vaya por Dios, non vai ben en Galicia, sabémolo todos, incluso hai datos. Os investimentos
nin están, nin se lle esperan. Presupuestariamente está claro. En canto ás exportacións, eu esta mañán, antes de vir aquí, revisaba un pouco a prensa e me encontro con algo que pude ler calquera. Faro de Vigo, edición de onte, mércores, as exportacións galegas caen un 30% arrastradas pola automoción e máis pola enerxía. É de onte. É de onte. E claro, bueno, evidentemente, ten razón o noso bo amigo cando fala do textil, que claro, naturalmente sí, que é un sector potente, que está funcionando ben, pero en automoción nestes momentos estamos falando de este mes pasado, o mes de xaneiro, caeu a automoción estrepitosamente casi un 32% e a enerxía pois desplomouse un 59%. Por tanto, exportación non, consumo non, investimentos non, compra de bens e servicios, realmente ese parámetro que o PIB non está en estes momentos sendo máis que unha sinal de alarma, entusiasmos ningúns, informes, todos os que se queiran, poden ser un magnífico almorzo e lamentaría que fora unha mala cea. Bueno, nosotros hemos salido también a la calle para ver cómo la gente percibe la situación. Evidentemente, como ustedes saben bien y siempre lo digo, no tiene el valor científico que puede tener el informe de Hispalink, de los investigadores universitarios españoles, pero bueno, esto los que nos han contado, la gente que hemos encontrado en la calle, son sus testimonios. Comienzan a aparecer tímidas promesas, estudios que se atreven a hablar de una próxima recuperación económica, pero en la calle los ciudadanos siguen siendo pesimistas, casi todos consideran que estamos peor que hace 1 o 2 años. Estamos peor. Estamos en peor situación económica, non hai máis que ver a cantidad de pobres que hai vindo pola rúa, por exemplo. Yo creo que está un poco peor, sí. Yo creo que lo que sí está más bajo es el ánimo de la gente. En concreto, la gente piensa que lo están pasando especialmente mal las clases medias y bajas, el sector de la construcción y el pequeño empresario. Hombre, servicios y yo creo que tema de supermercados, de este tipo de cosas, de venta de coches, todo ese tema de ventas directas yo creo que está pasado los canutos. Os pequenos empresarios, moi pequenos, comerciantes e, por suposto, o que era a clase obreira. Normalmente esa xente media baixa esa nada, é un desastre. Hombre, la construcción en principio creo que es de los sectores que está más tocado, pero insisto que creo que más que nada por ese efecto publicitario de los pisos van a bajar, van a seguir bajando. Pero en general la gente ve las cosas bastante mal, de hecho la mayoría todavía no cuenta con una pronta recuperación. Hay una esperanza, se ve algo ahora mismo. Hace 2 años no se veía nada, se veía que íbamos al revés. Sí, yo creo que hacia el verano yo creo que las cosas irían un poquito mejor. Eu creo que non, e creo que ademais todo apunta a que vamos a ir a peor, hacia que a xente vai estar peor. Creo que un par de aniños, o inverno que ven vai ser o inferno. Pode ser dentro de 2 anos ou así. Soy pesimista en ese sentido, pero pesimista porque creo que se está tratando mal. Es decir, alguien que está enfermo, lo que no le puedes estar diciéndole todo el día, te vas a morir. Como vemos, quedan algunos optimistas, pero la mayoría todavía no es capaz de ver la luz al final del túnel. Con resignación lo asume la mayoría de la gente, ¿no? Y con muchísima realidad o escepticismo, no sé cómo llamarle al señor Sueiro. Realidad perfectamente entendible, pero tamén é analizable, non? E máis ben moi ao caso esta cuestión, porque fíjate, por un lado, decía Luís, no, é unha noticia da prensa destes días, de falar da automoción, aí claro, depende do que se mida, non? O que é evidente e incluso está cuantificado, además en sectores que están tan absolutamente profesionalizados e medidos e medibles como son esta automoción, sí parece que hai indicios que nos próximos 2 anos incluso está cuantificado o nivel de investimento que pode dar lugar a nova situación, non? Que fálase que para a industria auxiliar de automoción a nova tendencia de ventas
e de fabricación das grandes marcas van a supoñer máis de 500 millóns de euros de investimento nos próximos dos anos. Al menos hai carga de trabajo, que non é lo que le pasa al naval, ou polo menos vai na haber, non? Pero fíjate que toda a xente que opinaba, lógicamente sobre o que veis, o que coñece, que é a construción, os pisos, os pequenos comercios, que incide claramente no que falábamos, na falta de consumo interno, non? E, efectivamente, iso é o que se percibe e iso é o que, moitas veces, distorsiona a imaxe, non? O debate. De que estamos falando? Da economía galega ou da economía mellor local dos comercios e tal? Porque iso, moitas veces, non é exactamente o mismo. E unha cousa vai a tirar da outra. En canto, bueno, o tema de enerxía, sabes que vai por outro lado. A enerxía ten moito que ver, pois, con outras moitas cousas, e, en concreto, ten moito que ver directamente ca seca, por exemplo, non? Porque eso sí que é un ben que se produce directamente relacionado ca cantidad de auga e de vento que poida haber en cada momento. Pero en conxunto, eu sendo absolutamente escéptico sobre os informes, porque ten que ver tamén co que dicía Tereixa, non? Dicía, bueno, fixose fai 6 meses unha previsión do 1,1 e estamos agora mesmo falando xa de outras cifras completamente distintas, non? E é verdade, tamén é verdade que no momento en que estaba facendo esa previsión, que era máis baixa que había de todos os organismos, hai que recordar que en ese mesmo momento, cando Galicia puxo o 1,1 nos orzamentos, o Goberno do Estado mantiña para España o 2,3 de crecemento. Claro, e que ocorre? Que tamén é verdade que o agosto do ano pasado, digamos, reproduciuse a tormenta perfecta e volveu a haber outra crisis financiera. E isto ten moita incidencia na economía real, porque de poñer o 1,1 a poñer o 2,3, dai nace, digamos, a cantidad de ingresos previstos nos orzamentos. E dai nacen despois todas as consecuencias que veñen dos recortes, non? A diferencia entre poñer o 2,3 de crecemento para a economía galega no ano 2012 a poñer 1,1 son 400 millóns de euros. Ainda así, a diferencia entre 1,1 e o 0,7 previsto, tradúcese en algo máis de 200, non? Que agora a economía galega ou a administración galega vai ter que buscar en outros sitios ou buscar maneira de reconducilos, que parece que entre o forro sanitario e entre as medidas da lei da reforma da administración pública, pois podese, de alguma maneira, absorber. Pero digo que moitas veces a economía ten planos distintos e depende do que estemos medindo, podemos falar de unha cousa ou outra. Para os comercios que dependen directamente do consumo interno directo a nivel local, pois é moi mal momento porque, efectivamente, reducción de rentas, reducción de actividade económica, pouco consumo, pouca actividad. En la cartera directa del ciudadano no se va, no hay ese optimismo que nos reflejan los datos. Pero é verdad que estas grandes perspectivas van a mover, digamos, a roda grande da economía e va a producir que, efectivamente, e eu creo que é certo que se vai a producir ese efecto de que a exportación ou as ventas ao exterior poden ser a gran tabla de salvavidas que teña a economía galega dentro de ser unha economía con as limitacións que ten. Bueno, veamos si les parece la primera pregunta de los espectadores, porque creo que sigue en el ámbito económico también. Marcos, buenas noches. Pues el primer correo de esta noche nos lo envía Alfonso Gutiérrez protestando por la enésima subida en el precio de la gasolina. Y es que cada vez nos cuesta más llenar el depósito y la gasolina es un gasto del que muchos ciudadanos no pueden permitirse prescindir. Por eso Alonso se pregunta si no podría hacerse algo desde el gobierno, si no existe algún tipo de mecanismo para frenar una subida continua que afecta en gran medida al bolsillo de los consumidores. Bueno, efectivamente es un problema que están viviendo los ciudadanos, no solamente los ciudadanos de a pie, sino que evidentemente los sectores económicos. ¿Hay alguna forma? ¿El gobierno podría actuar sobre el precio de la gasolina? Bueno, eu creo que habería que establecer algún tipo de mecanismo que garanta que, igual que cando o petróleo sube, nos suben o precio final dos combustibles, que sexa ao revés cando o petróleo baixa. E, sobre todo, eu creo que todos sabemos que o mercado do petróleo é un mercado tremendamente especulativo, un mercado de futuros no que se fan, digamos, acopio de reservas en función do precio e para xogar precisamente co prezo, e eu creo que desde o goberno que se podería intentar incidir nos mercados, na regulación dos mercados internacionais, pois para evitar que estiveramos tan dependentes desa situación. Pero eu, se me permite, quería decir unha cousa en relación co tema
anterior. Eu supoño que este estudo de Hispalink, como calquer outro, fai previsións, digamos, de laboratorio. Non sei se se teñen en conta as decisións políticas que acaban condicionando que esas previsións se vexan alteradas. Por exemplo, no caso de Galicia, eu non sei se teñen en conta pois que non se van invertir 6.000 millóns de euros no sector eólico porque se eliminaron por parte do goberno de Rajoy as primas e que iso vai incidir en que non se creen 14.000 postos de traballo. Ou se ten en conta, por exemplo, decisións como a relacionada co TASLIS do naval ou con que se construa ou non o dique flotante, con que se faga ou non a central de reparacións en Ferrol na nosa capacidade de recuperación nun sector tan importante. Ou os recortes na innovación e no coñecemento, porque todos sabemos que para unha economía creza ten que basearse no coñecemento, porque senón seguiremos sempre sendo unha economía dependente e unha economía periférica. E, polo tanto, eu supoño que para non, digamos, denostar ese traballo científico... Estaba precisamente leyendo el comentario que hacen y efectivamente tienen en cuenta, evidentemente, las medidas de ajuste que se han tenido que tomar para contener el gasto público, ¿no? En conta as medidas de axuste para conter, digamos, o investimento público, pero non teñen en conta, pois, por exemplo, como outras decisións, como a reforma laboral vai influir nos salarios, como a reciente lei que aprobou o Parlamento Galego influe sobre os salarios dos empregados públicos, que a súa vez, sobre todo en cidades como Santiago, que era o que se reflectía na anterior reportaxe, teñen moita importancia no pequeno comercio, no comercio local, todo eso acaba condicionando a capacidade de recuperar a economía. Sin lugar a duda tiene un valor en el tiempo relativo, ¿no?, en función de las medidas que se tomen. Señor Toxo, con respecto a la pregunta del espectador, que me parecía muy interesante, ¿el gobierno puede actuar sobre el precio de las gasolinas, entendiendo que este es un problema además que determina inflación, ¿no? Déixame que te diga algo previo, non? Que na línea na que Tereixa falaba, estaba a recordar agora a lei dos gases perfectos de Gay-Lussac. Claro, aí en función da temperatura e da presión podemos facer que as curvas sempre sexan iguales e funcionen dun xeito riguroso. Pero claro, a economía, por moito que nos digan que é unha ciencia exacta, non o é. Entón, as decisións teñen, como decía Tereixa, decía moi ben, un factor que influye na propia economía, que é algo parecido ao que decía Heisenberg co principio de incertidume. Non podes, en un momento determinado, averiguar dous dos elementos máis importantes da física cuántica, a velocidade dun electrón e o lugar onde está ao mesmo tempo, porque a simple observación xa o modifica, eso a nivel microscópico, pero a nivel de economía, unha simple decisión que hoxe entendemos que non ten, ao mellor, excesiva importancia, como pode ser a reforma laboral, pode chegar a ser determinante, para ben ou para mal. Non estou en estes momentos dicindo que poida ser para mal, pode ser incluso para ben. No fondo estou pensando que vai a ser un desastre, pero non ten nada que ver. Eu estou dicindo da forma máis aséptica que poido isto. Cando me preguntan os sobrinhos que lle explique un pouco o que está a pasar, é-me moi complicado, primeiro porque non sei o suficiente como para... Seguramente Alberto explicaría yo moito mellor que a min, seguro que sí. Seguro que sí. Pero eu cando lle explico sempre recurro á familia. E lle digo, mira, ti imagínate pois unha familia que ten pois o matrimonio que traballan os dous e dous fillos. Un deles xa acabou os estudios, a formación profesional, pero de repente un da familia quedou no paro. Entón os ingresos son máis pequenos. Entón hai que apretar o cinturón, entendédelo. Si, hasta ahora vou entendendo. Bueno, pois se teñen que apretar o cinturón, a luz, a auga, os viaxes, o ocio, o cine, os teléfonos móviles, a comida... Terá que pasar, seguramente, de ter un pouco de marisco de cando en vez a guisitos, que está moi ben, e a pastas que vos gustan tanto e que son moi sanas. Enténdelo, sí, pois eso chamanlle recortes. Pero claro, eses recortes chega un momento en que xa non poden ser máis recortes, entón hai que volver a vista aos ingresos. E os ingresos supoñen que un dos dous que perdeu o traballo ou o fillo se poña a traballar. E cando se pon a traballar un, ten que recurrir a tres mecanismos, unha oposición que é dificilísimo aprobar, entre outras cousas, porque non se convoca en estes momentos. Segundo, empregar nunha empresa das que están no mercado, que é dificilísimo, que é moi complicado porque non teñen creto, e o terceiro é montar unha empresa, pero tampouco hai creto. Onde está o problema logo? Está aí, nas líneas de creto que non acaban de aparecer, entre outras cousas porque os bancos que temos recollen en Europa a baixo interés moitos cartos para logo aquí prestalos a un interés moito maior.
Así, máis ou menos, os sobriños van entendendo o tema tan complexo como é o da crise, non? En canto a do gasolina ou do gasoil, a próxima crise que haxa no mundo será a da enerxía. E nós temos unha dependencia dun 82% en relación cos hidrocarburos en España. Temos unha gran dependencia. Por lo tanto, afirmo que ten razón Tereixa tamén en relación co que decías, pode ser unha fórmula, pode ser outra fórmula, prescindir dunhos impuestos que son moi importantes e que supoño que ningún goberno está disposto a prescindir deles para nada. Agora menos. Agora moito menos, verdad? Pero é un problema de moi difícil solución. Ao mellor os transportes públicos, prescindir dos transportes privados, etcétera, non? Pero moi complicado. Hai países onde se aplican medidas de control en la subida de los precios, ¿no? Bueno, de feito, aquí antes tamén se aplica, quero dicir, antes era un prezo público que se establecía, digamos, porque había un monopolio estatal. Dicen que a liberalización axuda a baixar os prezos, pero creo que no caso dos combustibles desminte, igual que no sector enerxético, nas telefonías, etcétera, desmíntese rotundamente que a competencia teóricamente libre axude a baixar os prezos. Bueno, eu quería empezar polo primeiro, que era o de en que condiciones se fan os análisis. Esa volatilidade dos elementos tamén está presente no análisis económico e entonces, cando se fan análisis ceteris paribus, quer decir que as condiciones son estables. Pero iso hai que manifestalo no propio análisis. Meus sobriños xa non te entenderían nada a partir de... pero claro, pero agora estou falando por a ti, que falábamos da teoría dos gases e de tal, e digo, bueno, pues ese tipo de análisis económico, ceteris paribus, sí que parte da premisa de que todo se mantén constante. Pero se habría que explicarlo no análisis que non é o caso, a onde iba eu, non? Este dispalín faise no que se chama MRI, que é Modelización Regional Integrada, e isto é unha base metodolóxica de base científica, non? E aí sí se contemplan os efectos que poden producir decisións conocidas de déficit, de consolidación fiscal, etc. Claro, o que é imposible prever en economía é o que vai a pasar cos Emiratos Árabes no mes de maio. Entón, claro, estas son as cuestións que determinan. Ou, como pasou o agosto pasado, que por unhas razones aparentemente descoñecidas para a maioría dos mortales, pois os mercados financieros volven a rebrotar con toda a súa intensidade e toda a súa violencia en contra de algúns países onde aparentemente non se daban as condicións para que iso pasara, non? Iso é o que é impredecible, e iso é o que fai absolutamente, moitas veces volátiles os informes económicos, non? Pero, volvendo á cuestión dos mercados energéticos, eu creo que efectivamente sí que a liberalización en general produce esos efectos. O precio da enerxía eléctrica sigue sendo un precio político, por lo tanto non se sabe que pasaría en términos de competencia libre, e na telefonía é evidente que mellorou moitísimo os precios e a competencia permite que haxa unha loita que antes para nada non existía. E mercados tan maduros como o mercado do petróleo, a nivel global e mundial, que efectivamente é así, é un mercado de futuros e que ten un componente especulativo grande, sobre todo sobre a cantidade de produto que vai estar no mercado no momento dado, e iso depende de decisións políticas, e é o que fai variar o precio, pois fai que a inestabilidade que hai hoxe en día nas principales zonas productoras, pois eu creo que vai a ser difícil pensar en recortes do precio a corto prazo. Se se podía intervir para mantelos máis baixos, eu creo que non é convinte, porque ao final esas intervencións o que producen nada é gratis, e se efectivamente o Estado pode deixar de recurrir a esa vía para producir máis ingresos, que é unha maneira de baixar o precio. Entón, de que se trata? De que o Estado perda a súa parte, de que o perdan as productoras, de que se convirta... No subirlo. Bueno, pero non subir, que si son estables os impostos, o que está subindo é o precio de producción, bueno, que é a parte máis pequena. Son estables porcentualmente, pero... Claro, pero son porcentualmente estables, sempre vai subir na mesma proporción en que suba o precio. Por lo tanto, son estables. O Estado podía decidir, prescindimos desa fonte de ingresos e, por lo tanto, reducimos o precio. Pero, claro, eso vai a repercutir en dúas cousas. Primeiro, no destino onde iban esos fondos, que evidentemente non ten nada que ver co mercado da gasolina e senón son impostos xerales,
E, por outro lado, que esa diferencia de coste va a ter que asumir alguén. E pode pasar, podría pasar que estuviéramos creando, por intervir no mercado, outro déficit tarifario gasolinero. O cual, dentro de 10 anos, encontraríamos con que debemos non sei cantos miles de millóns de euros pola vía do déficit tarifario do precio da gasolina. É un tema moi complicado e que realmente eu vexo difícil que haxa unha intervención política porque, bueno, supongo, espero que nuestra telespectadora o telespectador, no recuerdo bien, haya quedado satisfecho con la respuesta. Cataluña abrió el debate del copago en la receta farmacéutica y el debate se extendió como una pólvora. En Galicia no habrá copago, por ahora en todo caso, a pesar de que la consellera de Sanidad no consideraba la medida como tan negativa. Cataluña ha abierto la veda. Finalmente, Convergencia y Unión ha impuesto el euro por receta sanitaria, abriendo el debate sobre el copago por toda España. Y es que el Partido Popular, que gobierna actualmente en la mayoría de las comunidades autónomas, no se opuso frontalmente al copago en Cataluña. Decidió abstenerse, permitiendo la aprobación de la medida y levantando suspicacias por todo el país. Algunos sospecharon que el Partido Popular tenía en mente exportar el copago catalán a otras comunidades, y el presidente de la Xunta alimentó los rumores, afirmando que el copago farmacéutico era preferible al copago sanitario, que era un debate abierto y que no criminalizaría al gobierno de la Generalitat. En el ámbito de la prestación farmacéutica este debate está abierto. Oiga, cada uno que concrete sus posturas y cada uno que concrete sus propuestas de solución. Si un presidente autonómico quiere cobrar una tasa por receta, yo no le voy a criminalizar. Para eso ya están los que han dejado el agujero y ahora hacen responsables a los que quieren tapar el agujero que han dejado. Pero Feijóo también aclaró que prefería seguir apostando por la eficiencia en Galicia sin implantar el copago, a menos que le viniese impuesto desde el Consejo Interterritorial de Salud. Y de momento no parece que Madrid tenga pensado imponerle el copago a las comunidades. El debate no está en la agenda del Consejo de Ministros y el propio presidente del Gobierno está en contra de su implantación. No es un asunto que esté sobre la mesa, no es un asunto que se haya debatido ni en Consejo de Ministros ni en Comisión Delegada de Asuntos Económicos ni en Comisión de Secretarios de Estado y subsecretarios, y desde luego, si me pregunta a mí personalmente, yo no soy partidario del copago en la sanidad. Con esto el debate parecía cerrado, pero esta semana la consellera gallega de Sanidad, Rocío Mosquera, ha reabierto de nuevo la discusión, afirmando en una entrevista que no le parecía mal el euro por receta implantado en Cataluña. Bueno, esta mañana el presidente de la Xunta también ha sido categórico, diciendo que no habrá copago farmacéutico ni sanitario en Galicia. El jefe de su partido, el señor Pachi Vázquez, ha dicho que está totalmente en contra y que además sería una medida ineficaz, que según él creo que ha hecho las cuentas ya, en Galicia creo que son alrededor de 5 millones de recetas que se dispensan mensualmente, y el señor Pachi Vázquez ha hecho las cuentas indicando que ahorraríamos en torno a entre los 40 y los 50 millones de euros anuales, ¿no? Tampoco es una cifra desdeñable, ¿no le parece? 50 millones al año tampoco está mal, ¿no? Non está mal. Tócame a min falar. Sí, le miro a usted. Sí, moi ben. Pois mira, déixeme que empece por outro lado. Cousas que importan e cousas que importan menos. As cousas... Non me quere contestar a mi pregunta. Sí, inmediatamente. Sí, inmediatamente. Sí, por favor. As cousas que máis importan en Galicia e en España son, en primeiro lugar, a familia, en segundo lugar, a saúde e en terceiro lugar, o traballo. As cousas que menos importan de moitas outras cousas son a política e a religión. Isto son enquisas do propio CIS, non? O nivel de confianza está en científicos, en médicos, en universidade e en sanidade. É o cuarto de 41 compulsado. O cuarto é a sanidade pública. E os últimos, empezando polos últimos, o primeiro, os políticos, os últimos, o 41. Os partidos, os bancos e os obispos. É un pouco por situarnos, non? A maior parte dos cidadáns creen que a sanidade pública costéase con cuotas á seguridade social, non con impuestos. É dicir, en relación con isto hai moitas, xa que esta enquisa non se fixo na calle, se fixo desde o punto de vista científico, tal e como acabo de explicarvos. Hoxe hai un artículo extraordinario, moi bo, como casi todos os que escribe el, Xaquín Álvarez Corbacho, en relación co copago. Merece a pena leelo nun medio de comunicación de amplia difusión,
na que fala que o gasto farmacéutico está entre o 31 e o 32% dos Sergas, do presuposto dos Sergas, non? Que a pensión media de xubilación dos pensionistas está en 745 euros, de que 900 millóns se marchan en recetas a pacientes que se tramitan a través das farmacias, o 80% para pensionistas e un 20% para os que todavía estamos en activo. 200 millóns son de gasto de farmacia hospitalaria e logo plantéxase, bueno, isto do copago que había que chamar repago, porque estamos pagando todos, os que estamos en activo, unha porcentaxe sobre o precio do medicamento. Por lo tanto, habería que chamalo, na miña opinión, repago. Isto do copago, quen debe pagar, quen non debe pagar unha persoa que ten unha pensión de 745 euros ou non, deben pagar os que ata de agora non pagaban. É un copago eso que en Cataluña é 1 euro por cada receta? Non, eso é unha tasa, evidentemente, pero que está en marcha. Entón, digamos que o copago, cando un empeza, claro, o vir aquí, o chamarme para vir aquí, o primeiro que fago é, bueno, documentarme un pouco, para poder decirvos non o que eu sei, que sei moi pouco, pero sí o que saben expertos. E cando empecé a repasar o que opinaban nas diferentes comunidades autónomas sobre o copago, encontréme con sorpresas boísimas. En Cataluña a tasa de 1 euro, co apoio do Partido Popular, evidentemente que é unha tasa. En Galicia e Navarra, bueno, digamos que se coquetea, para entendernos con isto que se chama cobrar en función da renta. Xa veremos en que queda. En Euskadi, en Extremadura, en Asturias e en Aragón, nada de copago, nada de copago. En Castilla-A Mancha ou en Valencia, o que hai é que mellorar a xestión. E o goberno que di? Porque é importante o que di o goberno, é o máis importante, non? Entre outras cousas porque, digamos, que a oferta é competencia do goberno, mentres que a prescripción é competencia das comunidades autónomas. O goberno que di? Pois, pola boca da súa portavoza, o do seu portavoz, di, home, se estudiará se o piden as comunidades. Balones fuera. Interterritorial de Balones fuera. Señor Sueiro, ¿cuál es su opinión al respecto? Pois casi así como hai que plantear este debate, eu creo que mal plantexado como está, non? Cal é a opinión? Porque o que estamos coitando é, moitísimas veces, a miña opinión é isto. E eu creo que este era un tema que había que facer aproximaciones seguramente máis parecidas ás que fai o profesor Álvarez Corbacho que as que se fan de forma mediática, non? Porque é un tema que eu creo que é un debate que debe de darse, que é preciso que se dé e, ademais, que debería escaparse de aproximaciones mediáticas, non? Por certo, o PP non apoiou en Cataluña. Astívose. É un xeito de apoiar, ou de non. Depende como se entenda. Porque isto, claro, pasa que todos utilizamos ese argumento según nos convén. Unha vez dicimos, eu non votei a favor que máis tuven, ou eu non lle quitei apoio que máis tuven. En calquer caso, iso que pasou houve unha abstención. Eu creo que este debate, se estamos falando de prestaciones básicas que aparecen digamos, de prestación obligatoria para o conxunto de todos os ciudadanos e que é un dereito que todos os ciudadanos temos, ese é o contexto no que se debe dar, é dicir, facerse de tal xeito que afecte a todos os ciudadanos e que sea unha medida que sea xenérica e xeral para todos, porque ademais hai unha obriga de que todos teñamos os mesmos niveles, ou debíamos de ter os mesmos niveles de prestación. Por lo tanto, eu sitúo perdone que le interrumpa, cuando usted habla de todos los ciudadanos, se refiere a todos los ciudadanos del Estado. A todos os ciudadanos de España, efectivamente, todos os españoles, porque ese é o debate, ese é o ámbito no que se debe dar este debate, non? Digo, o ámbito ao que debe afectar, e debe ser para que precisamente se garantice que esa igualdade na prestación do servicio que debemos de ter todos. E, por outro lado, eu creo que o que temos que ir é efectivamente, ao que todos queremos, que é o mellor sistema posible. O mellor sistema posible ten que ser aquel que garanta a mellor prestación ao menor coste e, sobre todo, que sea sostible. É dicir, que, ao final, o sistema financie de forma permanente e con futuro as prestacións que teñen. E aí vamos a ter que discutir, sin ninguna dúda, que tipo de sanidade queremos e que é o que debe ser financiable ao 100%, que eu creo que debería ir máis por aí, que é o que debe ser financiable ao 100% e que é o que mellor non ten que ser financiable ao 100%. E para quen ten que ser financiable ao 100% e para quen non. E poño un exemplo. Hai, evidentemente, moitos servicios, moitas prestacións
que teñen un carácter sanitario exclusivo e básico, é dicir, van a curar, van a prevenir enfermedades, van a sanar as persoas e, por tanto, a otorgar ese dereito á saúde. Hai outras que tamén presta o mesmo sistema que non son estrictamente sanitarias. Bueno, pois, ao mellor, por aí había que empezar. E segundo, eu son partidario de que, efectivamente, en un momento dado, a prestación non sea igual para todos, do mesmo xeito que non cotizamos todos igual. Ya non lo es, ¿no? É dicir, hai unha diferencia entre pensionistas e gente que sí, está en activo. activo. Eu falo das prestaciones en general, as sanitarias, non só as farmacéuticas, as sanitarias. Do mesmo xeito que xa non, se é verdad que isto é un repago, originariamente non pagamos todos igual, que pagamos en función de determinados componentes de renta, porque a cotización da Seguridade Social é en función da retribución da cotización que teña cada un, que vai en función da súa retribución, pois o mellor tamén esa é unha proporción que había que manter. Non só, por iso digo que para mí o debate é dicir, si todo debe ser prestado de forma gratuita e universal, si todos os servicios e todas as prestacións, e si para todos ten que ser exactamente igual. Esas son as cuestións que a mí me gustaría que efectivamente se debatiran, porque o que teño absolutamente claro é que... E cuál é o sitio onde se debe debatir? El Consejo de Política Interterritorial? Eu creo que ten que ser, efectivamente, e que o Consejo Interterritorial de Salud, porque eu creo que cando estamos falando destas cuestións, estamos falando de dereitos básicos que afectan a todos os españoles e, polo tanto, ten que ser exactamente igual para todos. Ben, eu vou intentar dar algunha resposta, porque Alberto fixo moitas preguntas. Entón, eu primeiro vou empezar por matizar unha cousa que dixo Alberto en cuanto a como se aprobou isto en Cataluña. Efectivamente, a abstención ten o valor que cada quen lle queira dar, pero neste caso a abstención significaba que prosperaba a medida e o voto en contra teria que significar que non prosperaba a medida. Entón, polo tanto, a abstención favorece que a medida se aprobe. Simplemente eso. Despois, a respecto da decisión. Aquí o que hai é un toma e daca, un tirarse o balón dun tellado a outro a respecto de quen vai tomar a decisión, e eu creo que non tanto por garantir ningunha universalidade, nin ningunha homoxeneidade no trato dun dereito, senón para diluir a responsabilidade da toma de decisión. Por un lado, vemos que o señor Rajoy di yo non soy partidario, o señor Núñez Feijóo di eu non son partidario, a non ser, dixo literalmente, que mo impoña o Consello Interterritorial de Sanidade. Bueno, pero non lle vai impoñer, el tamén ten un voto no Consello Interterritorial e, sobre todo, os que van estar no Consello Interterritorial van ser maioritariamente conselleiros e ministras e conselleiras do Partido Popular e, polo tanto, non lle impón nada e van a decidir entre eles, porque a vontade vai se conformar entre o Ministerio e as comunidades autónomas. Por lo tanto, creo que utilizar sempre esa terminoloxía de que as decisións negativas veñen non se sabe desde onde e que un non participa da súa toma de decisión. Ahora, indo directamente á cuestión, ou á cuestión central. Vamos a ver, a prestación sanitaria financiase a través dos impostos dos cidadáns e así debe seguir sendo e debe pagar máis... E as cotizacións á Seguridade Social? As cotizacións á Seguridade Social... Non son impostos, As cotizacións á Seguridade Social creo que non financian directamente o sistema sanitario, creo, pero vamos, non vou entrar agora nesa... Financian un sistema. O sistema, sí. Outra cousa, a onde van? O sistema financiano. Ben, pero eu creo que ten que seguir sendo financiado a través desa vía e que, ademais, ten que ser progresivo, como deso non me cabe ninguna dúbida, e debería serlo aínda máis do que é. Despois, a respecto do establecemento deste tipo de medidas, creo que é terriblemente injusto, primeiro, porque non se establecen distincións en función do poder adquisitivo das persoas ás que vai dirixidas e que se o que queremos é ter máis ingresos para, se necesitamos máis ingresos para sustentar a sanidade pública, eso hai que facelo, insisto, a través dos impostos ou de outras medidas. Por exemplo, falábase de que o aforro ou os ingresos aquí en Galiza poderían chegar aos 40 millóns de euros, eu tamén digo, os aforros anuais, se suprimimos as diputacións en Galiza, poderían ser 10 veces máis. Polo tanto, xa temos unha forma de financialo. Despois, o seu carácter disuasorio, porque sei que hai un abuso dos medicamentos.
Hay un porcentaje muy importante de medicamentos de recetas que no son recogidas en la farmacia e precisamente de los pensionistas, los que máis. Pois eso, eu creo que llamativo ese dato, en primeiro lugar, eso corríxese pola vía da educación no consumo dos medicamentos dos cidadáns, pero sobre todo pola vía dos profesionais da medicina. Eu entendo que eu cando vou á farmacia con unha receta é porque me a dispensou o médico e polo tanto porque preciso ese medicamento. E supónse que o feito impositivo ou a taxa xenérase no momento que eu vou á farmacia a retirar. Entón, que valor disuasorio ten eso? Únicamente para as persoas que non poidan pagalo. Por eso é doblemente injusto, porque alguén que poida pagar ese euro é indiferente ter que pagar ese euro. Sin embargo, hai persoas para as que ter que pagar ese euro é máis gravoso e que, polo tanto, podería acabar disuadindo de comprar un medicamento a alguén que realmente o necesita por non pagar ese euro. Pero finalmente, entiendo que por eso se plantea la posibilidad de que sea en función de la renta, precisamente para asegurar que los sectores más excluidos de la población no lo hagan. Para finalizar, solo quero decir unha cousa máis. Ao respecto que estás dicindo, habría que dar unha explicación, que eu non digo que o que digas ti non sea certo, pero habría que dar unha explicación a por qué efectivamente está hiperdemostrado que hai un sobreconsumo e unha acumulación excesiva de medicamentos nas casas. Bueno, pois eu creo que entre outras razóns... Porque iso é así, unha España é o segundo país de maior consumo de medicamentos en el mundo. Pero eu creo que, de todas formas, nos últimos anos se teñen establecido medidas que poden axudar a corregir eso. Por exemplo, a receta electrónica, que se empezou a implantar... E las minidosis? Aquí sería outra medida, efectivamente, pero a receta electrónica permite ter un control sobre a dispensación de medicamentos que antes non había. Claro, porque ti antes ibas ao médico de cabeceira 3 semanas consecutivas a pedir a mesma medicina que teóricamente che tiña que durar para un mes e como non tiñan nin historia clínica nin receta electrónica podías cometer hoxe eso cada vez é máis difícil e eu creo que hai que ir máis por esa vía, non por establecer, digamos, mecanismos que garantan que hasta que se che remate ese medicamento non che se dispense outro, ou, digamos, adaptar as dosificacións das medicamentos ás pautas prescriptivas habituales, que sería tamén o máis razonable. Pero creo que, ademais, tampouco está avaliado o coste que vai supoñer o soporte para levar ese control, porque digo, nas farmacias, porque teóricamente quen vai cobrar ese euro é na farmacia no momento da dispensación. Bueno, no parece que los farmacéuticos pongan pega a ese problema. El martes pasado tuvimos aquí a la presidenta del Colegio de Farmacéuticos de La Coruña y venía a decir que no era ese realmente el problema, ¿no? A min o problema máis grave pareceme que penaliza a enfermidade e penaliza as persoas, digamos, supón un imposto para as persoas que teñen unha enfermidade e que grava máis ou disuade máis de consumir medicamentos aqueles que menos poden. Pero usted, una pregunta concreta, ¿usted está de acuerdo con que el tema tenga que ir a debate en el Consejo Interterritorial? Non, porque, a ver, non... Es decir, no hay una necesidad de aplicar algunas reformas en el uso del gasto farmacéutico? Sí, pero eso estáse facendo xa nas diversas comunidades, quero dicir, aquí en Galiza aprobamos o catálogo hai aproximadamente un ano, en Andalucía hai outro tipo de medidas para promover o aforro farmacéutico e supoño que noutras comunidades tamén terán os seus mecanismos e eu creo que aquí o do catálogo, a implantación da receta electrónica eu creo que é esencial se ademais se quere controlar a dispensación de medicamentos a través desa vía, creo que é un moi bo instrumento para facelo e que, efectivamente, non teño tampouco nada en contra en que no Consello Interterritorial se establezan medidas e se poñan en común e podemos aprender todos uns dos outros, pero o que creo é que non se debe decidir universalizar medidas como as de Cataluña. Ao final, Teresa, mas estamos de acordo, estamos facendo ben, que non estamos indo polo vía do copago, senón pola mellor xestión. En iso estamos todos de acordo. O sea, catálogo de medicamentos, receta electrónica... Bueno, un catálogo está suspendido. Millor... Bueno, pero está acreditado... Claro, se nos poñemos a falar de cousas que... Pero parece que está acreditado que é unha medida razonablemente ben aceptada por todos e que ten uns efectos económicos vamos a indudables. Si non estamos... O que acabo de decir non é ninguna butade, tamén o podo explicar, non? Está suspendido o catálogo e se está dispensando ou prescribindo en función do que se chaman os principios activos. Os principios activos son unha molécula que xa non está suxeita en estes momentos, efectivamente, a aranceles, e que calquera laboratorio pode producir e que, polo tanto, o custo de ese medicamento
é moito máis económico que o medicamento, digamos, original, non? Seguindo criterios, ademais, moi estrictos que eu teño preguntado en moitas ocasións aos farmacólogos, non? Que se chaman de bioequivalencia. É dicir, que o produto, o principio activo é igual, se chame como se chame o medicamento, verdad? Hai unha experiencia que é a experiencia andaluza, que empezou fai xa bastante tempo, e que no ano 2010 permitiu aforrar con estes principios activos medicamentos xenéricos 118 millóns de euros. Esa medida aplicouse en Galicia dunha forma, digamos, imperfecta, por eso foi recurrida, e en estes momentos estáse aplicando a política de principio activo. Tampouco é ninguna cousa extraña, no Reino Unido están aplicando esa medida de principio activo en un 67% dos medicamentos que prescriben, nos Estados Unidos son un 85%. Hoxe o Consello da Xunta aprobou un novo catálogo con 32 agrupacións de medicamentos. Ben, e isto quere decir que é un aforro que eu creo que nadie pode estar en contra. A mí sí que me gustaría decir que, mentras non se den unha serie de reformas e de pasos previos, falar de copago me parece un pouco prematuro. Cales son estes pasos previos? Bueno, primeiro, un concepto fundamental. Hai que conservar o núcleo de unha sanidade, un modelo de sanidade que quere o 90% das persoas que viven neste país. O 90% están de acordo con ela e hai que conservala. E é un modelo público, un modelo universal e un modelo equitativo. Isto hai que conservalo en calquera das circunstancias que se poidan dar no futuro. E logo despois hai unha serie de medidas que todos os que máis ou menos coñecen e falan dos temas de xestión sanitaria pois que teñen que aplicar. Unha delas, por exemplo, que non é baladí, é subastar os principios activos, poñer, digamos, acetil salicílico, omeprazol, principio activo. Quen me ofrece millor garantía, millor precio? Comprar, evidentemente, a partir de unhas disposicións do propio Estado, ese principio activo supón grandes aforros. Control de precios da industria farmacéutica, que, por certo, no momento en que se empezou a aplicar a política de xenéricos, de principios activos, empezaron a baixar os medicamentos, non sei se vos dichedes conta. Eu teño que comprar algún medicamento e a veces non compro o xenérico, porque a diferencia entre o xenérico e o que é un produto non xenérico, que ten un nombre de fantasía, para entendernos, pois é moi pequena en moitas ocasións. Señor Toxo, seguiremos debatiendo seguramente del catálogo de medicamentos, de la receta farmacéutica, del copago sanitario. El debate yo creo que no ha hecho más que empezar y seguramente lo seguiremos en ese Consejo Interterritorial. Vamos con la última pregunta y rematamos este programa. Adelante, Marcos. Pues el segundo correo de la noche nos lo envía María Aguirre, una espectadora que nos pregunta sobre el derecho a huelga de los políticos. Pero antes de darle paso, permítame como siempre recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, vamos con el correo de María, una espectadora que se ha enterado de que los diputados del Bloque Nacionalista tienen pensado secundar la huelga general del próximo jueves y que los diputados socialistas también se lo están planteando. Por eso quiere saber hasta qué punto un representante público tiene derecho a movilizarse como trabajador individual y si a los diputados que finalmente hagan huelga se les rebajará una parte proporcional de su salario. Buena pregunta de María, ¿no? ¿Los diputados del Bloque Nacionalista Galego hacen huelga el próximo jueves? Sí, participaremos da folga o próximo xoves, igual que, por certo, xa fixemos nas dúas folgas xerais anteriores que se convocaron, unha en xaneiro do 2011 e outra en setembro ou outubro do 2010, creo recordar, e creo que temos, eu incluso diría que ademais do dereito, si cremos que a medida contra que se fai a folga é manifestamente injusta para a maioría da cidadanía, creo que incluso temos o deber de participar na folga, porque non se lle pode, a folga tamén é un esforzo para os traballadores, non? E non se lle pode pedir, a parte de ser un dereito, que creo que, polo tanto, as persoas que nos dedicamos á política tamén debemos ter ese dereito, igual que non debemos ter diferencia nos deberes, tampouco deberemos tela nos dereitos. Creo que o normal que participemos da folga. E en canto á cuestión dos descontos de retribucións, a pesar de que inicialmente
por parte do Parlamento galego non se vía, digamos, o normal que se nos detraese, porque non, digamos, que non somos asalariados do Parlamento. Sin embargo, finalmente, e debido á nosa insistencia, fai 2 anos encontrouse unha fórmula para que se nos desconte dos nosos percepcións mensuais a parte proporcional correspondente a ese día, igual que a todos os traballadores e traballadoras que participan nas folgas, que, por certo, é o xusto. Sería tremendamente injusto que a nós non se nos procedese a descontar na mesma medida que a calquer empregado. ¿Su partido, señor Toxo, hace huelga? Pois, ¿Usted va a ir a trabajar a la Cámara Autonómica? A verdade é que non teño ao respecto ninguna noticia, pero sí que me gustaría decir que folgas, eu son partidario de folgas poucas, e todas gañadas. Eso sí, todas gañadas. Non se pode perder esta folga. Supoño que se vai a gañar. E usted irá a la huelga? Se o decide así, ou a miña formación política, naturalmente eu sou un home moi disciplinado, claro que irei. E coas obrigas e máis cos deberes... Non ha recibido aún indicaciones? Non, eu non recibí ninguna indicación, quizás porque son pois o último da fila e seguramente dos últimos sin enterarse de moitas cousas. Seguramente que non é el último. Señor Sueiro, su partido non va a la huelga? Hombre, no, nós non vamos ir a unha folga contra unha decisión do noso goberno, igual que tampouco fomos a anterior. En ese sentido, pois, a min pásame como Alice, onde poucas folgas. O que non entendo ben é que iso de gañar ou perder unha folga. Eso mesmo tamén merece un debate, non? Cando se gaña ou cando se perde unha folga, non? Cuando se cumple el objetivo, se supone, non? Porque, quer dizer, unha folga non deixa de ser unha manifestación personal ou colectiva contra algunha decisión, e unha decisión, por outro lado, lexítima e que non ten ningún tipo de discusión en ese sentido, unha decisión dun goberno absolutamente lexítimo. E despois, a cuestión dos diputados, teréis acabo de dicilo, o propio Parlamento non atopaba fórmula para encontrar porque non entendía que é a realidade, non? Como dereito de traballador non se pode ir a esta folga desde, digamos, a perspectiva dun diputado, en tanto non somos traballadores do Parlamento, non? Non somos traballadores do Parlamento. Por lo tanto, somos traballadores do povo, non? Bueno, que decir, pero digo como non somos asalariados do Parlamento. Non somos traballadores, non somos asalariados. O sea, non temos dereito a folga, digamos... Non temos ninguna relación laboral co Parlamento. Exacto, por lo tanto, en esa medida non teríamos dereito a folga, pero evidentemente unha folga ten outros componentes políticos, e a xente que acude a unha folga, pois será por moitísimas motivacións. O que eu entendo é que como representantes públicos, quizá fora compatibles as dúas cuestións. Ir á folga e participar, por exemplo, nunha comisión, algo así. A mí dá a sensación de que unha cousa non necesariamente impedía a outra, non? Porque, como efectivamente non podemos decir que é un traballo asalariado, pois o feito de participar nunha comisión, a min, e iso é unha opinión absolutamente personal, pareceme que non impedía pois, o feito de secundar e manifestarse a favor de que exista a folga e acudir a todas as digamos, movilizacións oportunas que se produzcan. Bueno, esta casa tranquila, pacífica y que... Efectivamente, que todo vaya bien. Esta casa no hace huelga. Que tantos que quieran traballar como os que non, puedan hacerlo. Que lo pueden hacer con toda normalidad. Bueno, esta casa no hace huelga, yo estaré aquí, el 29 cae el jueves, o sea que cae en día de debate, probablemente no tenga más que debatir con el diputado del Partido Popular, porque imagino que tanto el Partido Socialista, que aún no sabe, y el Bloque Nacionalista Galego no me mandarán aquí a un representante, pero ya lo veremos llegado el momento. Yo en todo caso sí que estaré aquí el jueves a las 10:30 de la noche, pero antes les espero este martes 27 creo, a las 10:30 de la noche como siempre, y tendremos con nosotros al presidente de la Diputación de A Coruña, señor Diego Calvo. Hasta entonces, pasen una muy feliz noche y muchas gracias a todos ustedes. Gracias. Buenas noches a todos y a todas.